Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas e Concello de Sanxenxo. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas. Que tal, como están? Benvidos unha semana máis ao Verán Verán aquí en Canal Rías Baixas, tamén en Televigo, Telemiño, Canle Ribeira Sacra e a Televisión de Ferrol. No programa de hoxe imos recibir a actriz e escritora Paula Carballeira, que ven presentar o seu último libro centrado na loita contra o lixo no mar e os refugallos, e tamén imos pasar un anaco moi divertido co humorista Pepe Capelán. Pero antes de todo iso, recibimos aquí neste set instalado, como sempre, ao carón da praia de Silgar, no Concello de Sanxenxo, a Nuria Luque, que é a xerente da Asociación Juan 23. Nuria, que tal? Moi boas e benvido, Verán Verán. Buenas tardes. Bueno, antes de nada, para poñeros un pouco en contexto, que a Asociación Juan 23 é un poquinho cal é a vosa tarefa? La Asociación Juan 23 es una asociación que lleva ya 50 años desde que se fundó. Hizo el año pasado su aniversario, su 50 aniversario, y es una entidad que se dedica a atender a personas con discapacidad intelectual. Dentro da Asociación Juan 23 tedes varios edificios, varios departamentos nos que facedes distintos tipos de prestacións, non, para estas persoas con discapacidade intelectual. Sí, ¿no? Atendemos toda la trayectoria de vida de una persona. Entonces, pues tenemos un centro educativo en el que asisten niños desde 3 años hasta 21 por sus necesidades educativas especiales. Tenemos 2 centros ocupacionales, uno en Pontevedra y otro en Cangas. Que bueno, a él acuden personas que tienen discapacidad intelectual y que tienen capacidad para desarrollar en parte de la jornada una tarea ocupacional. Realizan una tarea ocupacional, aunque hacen otras muchas cosas. Bueno. 2 centros de día también, uno en Pontevedra y otro en Cangas, que bueno, asisten personas que tienen más necesidades de apoyo, por tanto las actividades que realizan allí son diferentes, son actividades más dirigidas a su cuidado personal, a su rehabilitación física, a su atención a la salud, a sus habilidades sociales. Tenemos una vivienda tutelada también y una fundación para el empleo que se creó en el año 2007 con la búsqueda de la inclusión laboral de las personas con discapacidad. Ahora que xa temos un poquinho en contexto a Asociación Juan 23, claro, cando convidaba a Nuria, a Asociación Juan 23, a vir aquí ao Verán Verán, era porque eu tiña unha curiosidade de saber como fora todo o traballo que desenvolven este tipo de colectivos, este tipo de asociacións, nun momento tan complicado como que acabamos de vivir, con esa pandemia, con eses meses tan complicados que vivimos todos e que supoño que tamén serían moi duros dentro da asociación. Non sei un poquinho como vivichedes, como traballachedes durante estes meses tan duros, tan difíciles. Pues la verdad que sí, Dani, que ha sido muy complicado. Nuestros centros, aunque son centros privados, su gestión, la gestión de sus plazas es una gestión pública. Dependemos de los conciertos con la Xunta de Galicia, claro. Y la Xunta de Galicia determinó que cerráramos los centros, cosa que a nosotros nos pareció bien, porque en ese momento lo que primaba es la salud de las personas que atendemos. ¿No? Claro. Exactamente. Y pasamos a ser centros con una actividad no presencial, o sea, lo que eso significa que las personas estuvieron en casa y nosotros en la distancia tuvimos que, bueno, pues que ir ofreciendo determinados servicios a lo largo de ese periodo, porque fue un periodo largo y cambiante, ¿no? Foi todo a través das novas tecnoloxías, entendo, non? A través sí, da en internet. un primer momento lo que más nos preocupaba era la salud, entonces durante las primeras semanas lo que pasamos el tiempo, todos los profesionales, fue pues llamando a las familias, llamando a las casas para saber si encontraban bien ellos y sus familiares, ¿no? Claro. En nuestro caso no tuvimos ninguna persona con discapacidad intelectual con la enfermedad, pero sí sus familiares, ¿no? Y entonces ese fue como el primer momento, preocuparnos por su salud. Luego vinieron otros momentos
si quiere este relato, Sí, sí, claro. pues otros momentos ya más de apoyo psicológico y emocional, porque sí que en las personas al pasar el tiempo pues fueron surgiendo problemas como la ansiedad, como Claro. el estrés, como pues problemas de comportamiento. Claro, que incluso. che dicireu precisamente, unha cousa é estar atendido ali dentro con todo o que facedes vos ali dentro e outra cousa recibir esa atención nunha nova versión, non, dentro da casa, sen poder acudir ao centro e sen o apoio e a axuda dos profesionais. Supoño que para as persoas que atendedes foi un cambio bastante importante, Muy ¿no? grande, muy grande. Para la persona en sí un cambio muy grande porque date cuenta que, bueno, pues ellos están habituados a una rutina. Las rutinas para las personas con discapacidad intelectual es muy importante. Ellos sus relaciones sociales las tienen en nuestros centros, sus amistades, Claro. todo lo que tiene que ver con las habilidades sociales y con las relaciones sociales está dentro del centro. Y entonces para ellos romper con eso pues ha sido importante. Para sus familias también un cambio muy, muy importante porque supone atender a una persona durante las 7 horas que acudía a nuestros centros, personas con gran dependencia. Entonces para las familias también han tenido que adaptarse a cuidar de ellos a lo largo de toda la jornada, incluso muchos de ellos a perder el trabajo por atender a las personas. Desafío incluso para aquelas persoas que teñan que traballar, os pais, nais, titores, que teñan que ir a traballar, que se ven nunha situación na que non poden levar aos seus a asociación, a Juan 23, e teñen que cuidalos na casa, non? Un momento complicado tamén Sí. para as familias, non? Tuvieron que adaptarse, pero nuestras familias son buenas en capacidad de adaptación y bueno, fueron resolviendo, ¿no?, el problema que duró pues casi 2 meses y medio, porque hasta el 1 de julio no empezamos nuestras actividades de nuevo y las empezamos de una manera relativa porque la Xunta de Galicia lo que nos permitió fue atender terapias individuales con cita previa, ¿no?, para que no tuviéramos pues As actividades grupais, non? Quedaron actividades suspendidas. grupales, sí. El 15 de julio sí que se reiniciaron, pero bueno, pues atendiendo a protocolos concretos que marcó la Xunta de Galicia y que nosotros fuimos adaptando a nuestros centros con mucho esfuerzo, y solo podemos atender en estos momentos al 50% de las personas, ¿no? Y hemos atendido pues a las que más lo necesitaban sus familias y ellos, ¿no? Bueno, e esta situación que bueno, no conxunto da sociedade nos resulta impactante, o que di todo o mundo, non? Se chego a pensar a comezos do ano que íbamos vir todo isto, non o creo. Como lle explicachedes aos rapaces, ás persoas que traballades, como lle explicachedes todo isto que nos tocou vivir? Como asimilaron eles? Bueno, ya te digo que fue complicado. En el caso de las personas con discapacidad intelectual, siempre que fuera necesario, tenían la posibilidad de hacer salidas terapéuticas, ¿no? Ahí lo que tuvimos que hacer es una concienciación social, sobre todo, porque bueno, sabemos que en esta situación de pandemia muchas personas se han creído policías y guardiantes, sí. y en el caso de ver pues, a personas con discapacidad, muchas veces la discapacidad no se lleva en el rostro, o sea, Claro. pasa desapercibida. Y entonces hemos tenido que hacer esa labor de concienciar a la sociedad de que, bueno, pues que sean cívicos y que sean solidarios con esta situación, para que en esos casos en el que el estrés no podía más, pues pudieran salir a la calle a pasear pues un ratito del día, ¿no? Pasou moito iso, non? De esa xente que se cree que En ten algunos casos, a capacidade de dicirlle aos demais Sí. sen saber o que lle acontece aos Sí. demais, non? De hecho, hubo una campaña nacional del lazo azul que, Sí. bueno, que las personas tenían que etiquetarse, ¿no?, como personas con discapacidad. Y bueno, a nosotros eso no nos gusta, pero en algunas ocasiones no quedó más remedio. Outro remedio, non? Sí. Bueno, falabas agora deses protocolos que viñan pues, determinados, impostos pola Xunta de Galicia. Eu queria che preguntar nestes meses como foi esa relación coas administracións, se vos sentichedes apoiados, en algún momento se cadra vos sentichedes algo abandonados, algo perdidos ante toda esta situación que se cadra vos abrumaba, non? Con tantos cambios, tanta situación insólita, un poquinho perdido se cadra, non sei. A ver, nosotros siempre estamos contentos con la administración aporta la cuantía económica para sostener nuestras plazas y en muchos casos nuestros centros, aunque no las gestione económicamente, y creemos, y nuestra postura era que lo primero era la salud, ¿no? Y que lo primero es que Claro. la gente estuviera, nuestras personas con discapacidad estuvieran en casa
pues protegidas de alguna manera, era lo que más nos preocupaba. Después, ya cuando pasaron los meses y llegó el mes de julio, sí que hubo un movimiento, todo el movimiento asociativo se reivindicaban un poco el hecho de que de alguna manera pudiéramos dar un paso hacia adelante en esa atención, y aunque fuera eso con terapias individuales con cita previa, las personas pudieran tener sus terapias, porque como te decía antes, perdieron sus rutinas, perdieron sus amistades, pero es que lo que perdieron también fue sus terapias individuales, ¿no? Y eso es muy importante, su atención psicológica, su rehabilitación física, su logopeda, todo eso se interrumpió. Entonces las familias realmente estaban preocupadas porque las personas aparte agravaban su situación física ou su situación médica, ¿no? Bueno, retomamos xa un pouquiño a atención individualizada, xa e a atención tamén en grupo a partir do 15 bueno, de nosotros xuño, estamos actuando desde el 15 de julio también con grupos burbuja. Pues eliminamos muchas de nuestros servicios y de nuestras actividades, porque todo aquello que tiene que ver con el grupo, que no sea grupo burbuja, con actividades, salidas a la comunidad, campamentos, excursiones, todo eso tuvimos que dejar de hacerlo, ¿no? Es decir, son grupos reducidos, nos que sí que poden interactuar con eles, están xuntos, pero dentro dun grupo dentro pequeno, dun mismo reducido, espacio, por decirlo así, siempre atendidos por las mismas personas, ¿no? Tratamos así de proteger y de sumarnos a esos protocolos que creemos que son muy importantes. Bueno, por sorte, o peor da pandemia xa pasou. Agora, nesta nova normalidade, por exemplo, un exemplo, estes grupos burbulla, pero supoño que tedes moitas máis medidas implementadas, non, nas vosas instalacións para garantir a seguridade e primar o importante, non, como ti vendís, a saúde, non? Sí, a ver, la Xunta de Galicia, para permitirnos abrir el día 15 de julio, nos marcó una serie de requisitos que tuvimos que cumplir. Algunas entidades las cumplimos rápido, como es nuestro caso, bueno, y otras están en ese proceso, ¿no? Estos requisitos era que ese protocolo que marcó la Xunta de Galicia, el área sanitaria de la Xunta de Galicia, nosotros lo adaptáramos a nuestra realidad, a nuestros centros. Otra es que todos nuestros profesionales se formaran en, bueno, pues las nuevas medidas, que ya lo hemos hecho, ya nos hemos formado. Y bueno, y otro requisito fundamental es tener las medidas de prevención adecuadas en los centros. Nos hemos tenido que proveer de todo tipo de medidas, ¿no? Claro. Hemos hecho un gasto económico importante, aunque la Xunta de Galicia también ha aportado en ese sentido, pero nosotros hemos tenido que comprar muchas cosas que antes no eran necesarias en nuestros centros, ¿no? Bueno, máis alá da vosa xestión nestes últimos meses, creo que tamén é importante facer unha labor de divulgación, non, de amosarlle á sociedade pois todo o traballo que facedes e tamén en que campo traballades. A día de hoxe, como se entende a discapacidade? Bueno, el concepto de discapacidad ha variado mucho a lo largo de estas últimas décadas. Antes en nuestras entidades había un modelo de atención muy diferente al que hay ahora, ¿no? Eran modelos pues más asistenciales, en los que primaba pues que la persona con discapacidad no le pasara nada, estuviera bien atendida, estuviera bien cuidada. Debajo de eso siempre había el sentido ese de protección, de qué pena, pobrecitos. Después se pasó a un modelo más de diagnóstico, en la que nos preocupábamos mucho por saber qué les pasaba a las personas con discapacidad, qué diagnóstico les dábamos, qué etiqueta les poníamos. La verdad es que esto ya hace pues como 10 años que se ha olvidado, y nuestra atención está basada en un modelo de calidad de vida, ¿no? Que las personas realmente mejoren su calidad de vida y sobre todo que se empodere a la persona, que la persona pues pueda empezar a tomar sus propias decisiones, pueda marcar su proyecto de vida, no como antes, que todos, pues incluso las familias y los profesionales decidíamos por ellos. Ahora que son ellos los que tienen voz propia y bueno, pues queremos que asuman ese protagonismo de su vida, ¿no? Sí que é certo que ao longo da historia, xa comentabas ti agora, non, houbo e hai aínda a día de hoxe moitos prexuízos, non, contra destas persoas. É unha cuestión social, do conxunto da sociedade, non? Como podemos atallar dunha vez por todas este tipo de discriminación? Bueno, nosotros creemos que lo más importante es que la sociedad esté informada. Eso, para tomar una postura y una decisión ante lo que tú opinas sobre la persona con discapacidad, primero tienes que conocer qué es la discapacidad y saber tratar a las personas con discapacidad, ¿no?
También la sociedad debe cargarse de valores importantes, ¿no? Como te decía antes, pues la solidaridad, la empatía, el respeto, eso es muy importante. Si abogamos ahora por una sociedad que está comprometida con el medio ambiente, ¿por qué no comprometida con las personas? Creemos que es importante. En ese sentido, desde la entidad pues se llevan a cabo muchos programas y se hacen muchas actividades para ayudar a las personas a cambiar con esos mitos que tienen sobre la discapacidad, ¿no? Ahora que dices que tedes moitos programas en marcha, un deles é o programa de sensibilización escolar. Contanos un pouquiño en que consiste este programa. Los niños que van a ser los futuros adultos, los que tengan que, bueno, pues relacionarse y tratar con personas con discapacidad, queremos que estén, como te decía antes, bien informados, que sepan qué es la discapacidad, y desde la entidad se hace un esfuerzo, porque no es nuestra labor concreta, pero vamos a los colegios siempre que los colegios nos lo demanden y damos charlas a los niños sobre eso, sobre qué es la discapacidad y cómo tratar a las personas con discapacidad. Creemos que así también hay una doble función, ¿no? Por un lado, las personas con discapacidad que están en ese colegio se van a sentir mejor tratadas y más incluidas, y bueno, y en general todos los niños van a aprender, ¿no? Rompiendo mitos, que bueno, existen muchos mitos dentro de los niños y dentro de los adultos, ¿no? Tedes tamén programas dirixidos ás familias, un deles centrase no papel dos irmáns de persoas con discapacidade adultas, non? Sí. Para nosotros la familia es el eje fundamental de la inclusión. La persona primero tiene que estar incluida en su familia, y todas las familias necesitan apoyo, en mayor o menor medida necesitan apoyo. El apoyo, nosotros decimos que no es un lujo, ¿no? Es un derecho que tienen las familias. Dentro de las familias los hermanos son muy importantes, son las personas, Dani, que viven con la persona con discapacidad a lo largo de toda su vida. Entonces, muchas veces las familias, por el hecho de no sobrecargarlos, o ya tienen bastante, ya tienen suficiente con tener un hermano, no se les dan responsabilidades ni se les dejan opinar sobre su hermano. Nosotros hacemos muchos programas para eso, para ayudar a toda la familia y a los hermanos, para crear espacios donde estas cosas se puedan debatir. Los hermanos, que van a ser las personas que en un futuro cuiden de ellos, tienen que conocer sus rutinas de vida, tienen que saber cuáles son sus preocupaciones, cuáles son sus problemas, cuáles son sus comportamientos. Eso les va a facilitar el que el día de mañana puedan cuidar mejor de sus hermanos, ¿no? Bueno, xa para ir rematando, contanos un poquinho algún proxecto de futuro que teñades aí en marcha na Asociación Juan 23. Bueno, somos una entidad que nos caracterizamos por ir cada época teniendo un reto nuevo, ¿no? En este caso, nuestro reto más importante es atender a una parte de la vida de la persona, de la trayectoria de la persona que no atendemos, que es la etapa, la atención 365 días al año. Nos faltaba una residencia. En esos servicios que te relaté al principio nos faltaba la residencia. Estamos construyéndola porque creemos que da respuesta a la pregunta con la que nacen los niños con discapacidad, y las familias, la primera pregunta que se hacen es: ¿qué va a ser de mi hijo cuando yo sea mayor? Queremos dar respuesta a esa inquietud, ¿no? Bueno, pois Nuria, moitísimas grazas por achegarte hoxe ata o verán. A verdade é que, xa dicía ao comezo, fai falta, non? Divulgar, coñecer un poquinho máis este tipo de colectivos, así que foi un placer conversar hoxe aquí contigo. Nos de contado, imos coa primeira actuación musical desta semana. Hoxe visítanos Joselito do Grove. De seguido marchamos ata o Parque da Panadeira con Juanma Lorenzo. A mí só me queda, Nuria, coller a nosa copa e brindar por todo o traballo que estades a facer. Muchas gracias, Dani. Gracias. Continuamos, Dani, un día máis no set musical do Verán aquí na Praia da Panadeira, e hoxe temos como invitado a Joselito do Grove. Que tal, Joselito? Como vai o teu Verán? Bueno, o meu verán vai ben. Non como eu quixera musicalmente falando, pero vai ben. Mentre xa de saúde. Bueno, Joselito do Grove, cantante, autor, produtor, leva na música dende os 11 anos e compoñendo dende os 14. 14, sí. Toda unha vida dedicada á música, Joselito. Toda unha vida. Solo me parou isto. E como foron todos esos pasos que diches ao longo da tua carreira? Bueno, daría para un libro, pero se queres simplificoche un pouco. No ano 1976 chamoume un señor para facer unha orquesta, porque me había visto no coro ou así, e do 76 hasta o 2020, sin parar un mes. Hasta que veu, pois, o que nos parou a todos, o máis insignificante da vida, que somos tan grandes e tan ricos e tan todo, que veu ser máis minúsculo e puxenos a todos no seu sitio. Bueno, a ver se imos recuperando pouco a pouco. Sí. Tantos anos na música, como decías, que a primeira vez que falei contigo que me decías, podo cantar máis de 3000 cancións, polo menos. Eso é modo de xiste, pero, home, pois, o mellor podía ser verdad, pero
eu que sei, 2.000, 3.000, 5.000, 20.000, 500, non se sabe, pero bastantes. Pero bueno, como cantante, como cantautor, con as cancións propias, a maioría en galego, Sí. música tradicional a que nos fai Joselito, música da terra. Non é música tradicional, senón é música de todos os ritmos e estilos cantados para Galicia, pero tamén hai cancións en castellano, pero bueno, sí, mayormente en galego, mayormente, non sei por que será porque son galego. A terra tira, a terra. Sí, a terra tira. Bueno, e como se presenta o que queda de verán para Joselito? Pois mira, coméntoche, o que queda de verán preséntase coa orquesta cero. Coa orquesta cero. Bueno, tamén teño os meus fillos, José e máis Josiño e máis Noelia, están comigo na orquesta, tampouco vamos a traballar na orquesta, pero tamén estamos como trío, que se chama Trío de Joselito, que veñen comigo. Pero tampouco hai traballo para tríos. Entonces, ahora mismo estou facendo cousas eu solo. Vou coa guitarra, vou coas miñas cancións e fago cousiñas eu solo. Bueno, en sitios máis intimistas, máis pequenos, para xente sentada, escoitando, música de todos os tempos. E aí andamos, por matar o gusanillo, que eu por mí xa me quedaba quieto, pero bueno. Escenarios como este daqui da Panadeira. Perdón? Escenarios, digo, como este daqui da Panadeira. Pois agora collo un bafle, unha guitarra e un micro e fago aquí unhas serenatas e disfrutamos aquí e fuera. Pois é o que nos queda, escoitarte. Os deixamos con Joselito do Grove. Moitas gracias. Música es una palabra enamorada tal vez de mi guitarra, compañera tan fiel de canto y placer. Me seduce su gran armonía, me cautiva y tiemblo de alegría. Música es un sentimiento que sale tan hondo como un lamento. Puedo reír o llorar, cantar o soñar. Es mi piel que se pone tan tersa, me emociono de forma completa. Te quiero a ti, porque tú eres la estrella que encamina mis pasos. Siempre me abres tus brazos. Te quiero a ti, porque aún siendo un niño, tú llegaste a mi vida y le diste alegría. Música es una palabra enamorada tal vez de mi guitarra, compañera tan fiel de canto y placer. Me seduce su gran armonía, me cautiva y tiemblo de alegría. Música es un sentimiento que sale tan hondo como un
lamento. Puedo reír o llorar, cantar o soñar. Es mi piel que se pone tan tersa, me emociono de forma completa. Te quiero a ti, porque tú eres la estrella que encamina mis pasos. Siempre me abres tus brazos. Te quiero a ti, porque aún siendo un niño, tú llegaste a mi vida y le diste alegría. Pois imos agora cunha proposta de lecer que acaba de nacer aí nada aquí en Sanxenxo, en Porto Novo. Acaban de crear unha pista de skate que hai quen di que é unha das mellores de toda Galicia. Nestes primeiros días de vida, esa pista reunía moitos mozos e moitas mozas que morrían de ganas por poñer en práctica as súas habilidades. Obra que foi iniciada a petición dos rapaces da nosa vila. Como vedes, hoxe hai moitísima xente, hai moitísima afición e, bueno, os xóvenes reclamaban unha zona así de recreo e creemos que quedou moi ben. Un parque que está dividido en 3 zonas: a zona do parkour, a zona do street, que é unha zona onde, bueno, fan skate, scooter, BMX, e o que é o rocódromo. Os que diseñaron o parque dedícanse tamén a facer skate e patín. Os especialistas que viñeron, que outro día houve unha exhibición cando foi o tema de inauguración, dicen que, bueno, que o bowl que é único, que é un bowl moi técnico, moi rápido. Ahora que levamos un ratiño aquí, vimos a rapaces pequeniños que suben de forma ascendente, non? Pero, bueno, é un rocódromo máis ben para desplazarse de forma horizontal, non de forma vertical. Como vedes, ten arriba de todo, ten unha pequena estructura que é unha estructura para facer de protección. Xa falamos con algún ilustrador e algún grafitero, e facer tanto na zona do parkour como na zona do rocódromo. Estamos mirando varias opcións de facer ilustracións ou grafitis. Pues la verdad es que ahora mismo me parece uno de los mejores de Galicia. Es pequeñito, pero está muy bien diseñado. Pues la verdad que muy bien, no me esperaba esto, la verdad. Los diseñadores han hecho un trabajo perfecto. Para el espacio que hay, está aprovechado al 100%. No podía ser mejor, yo creo que a nivel Galicia es el mejor skatepark que hay. Está muy bien, lo que pasa es que está nuevo y resbala bastante, la verdad. Pero bueno, en cuanto se gaste un poco, ya bien. Esta verdad que tira muy bien, así para gente aficionada como vamos, va a ir de maravilla. De todo, tiene rampa, que la rampa está increíble, el bowl, para la gente que le gusta rampear un poco, y también tiene zona de street, que es perfecta. Hay un parkour que no hay en Galicia en ningún sitio, por lo que me cuentan, y la pista pues está con una zona de street que se ve aquí, más un bowl que está muy bien diseñado. A verdade é que tira moi ben. E ten unha capiña moi pulidiña que para caer, as caídas son moi lixeiras, resbala e non te mancas tanto.
rapaces son moi inquietos, entonces, bueno, todo este tipo de actividades alternativas peganlle moito. Esta cultura de urbana está empezando a medrar outra vez nos anos 90, que estaba aí un poquinho apartada a principios de século, e ahora parece que está collendo auxe, entonces oxalá que veña moita xente. Los que hacemos estos deportes estamos encantados, no podemos pedir algo mejor, la verdad. Así que gracias al Concello de Sanxenxo porque es una maravilla. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas e Concello de Sanxenxo. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Pois aquí estamos de novo no Verán Verán e seguimos buscando máis propostas de lecer, unha opción para facer nestes días e, por exemplo, practicar hípica. E senón, que yo digan o noso compañeiro Juanma Lorenzo, que a la que marchou montar a cabalo, vexan. Hola Dani, pois hoxe estamos en Noalla, onde gozaremos dunha tarde de natureza e animais grazas á hípica Atalaya. Dentro dun segundos percorreremos a cabalo estes sendeiros das costas de Faxilde. Pues en esta hípica lo que hacemos solemos hacer son rutas por el monte, por la costa, y Ana con clases. Y luego los cuidados son básicos: alimentación, que es la avena, pienso todo pulpa de remolacha salvado de trigo, y luego el foraje no. Y nada, los caballos están en box por la noche y durante el día están sueltos. Intento soltar lo máximo posible. Bueno, Ana, fálanos un pouco de como son as clases de hípica que dades aquí nesta hípica Atalaya. Hacemos clases de equitación para los niños, para los adultos también. Tenemos la base de doma, se enseña los pasos básicos, como montar el caballo, trote, galope. También se puede avanzar un poquito más. También se enseña el cuidado del caballo, limpieza de la cuadra, todo, entra todo ahí. Primera clase también hay mucho contacto con el caballo, tocarle, acariciarle, ponerle el bocado, la silla, cepillarle, montar, caminar con él en la mano para buscar la conexión con el caballo, que es muy importante también, tener también la confianza en un caballo que estás montando. Nosotros hacemos rutas de 5 personas máximo, 1 hora, vamos por el monte que es aquí, el monte de Noalla, o por la punta de Faxilda, donde el lugar más próximo a la isla de Ons. Tenemos los caballos muy bien acostumbrados, están perfectamente aptos para llevar a gente que nunca ha montado, y nada, tenemos un límite de peso de 95 kilos
y también esos caballos responden muy bien a la hora cuando tengan un jinete experimentado, también lo pueden disfrutar. A verdade é que estivo xenial a miña primeira ruta a cabalo. Con meu novo amigo Mouro, despedimos esta tarde hípica. Ata logo! Seguimos no Verán Verán aquí en Canal Rías Baixas, tamén en Televigo, Telemiño, Canle Ribeira Sacra e a Televisión de Ferrol. A nosa seguinte convidada é unha muller con moito talento e tamén con moita creatividade. É actriz, tamén escritora, contacontos, Paula Carballeira, que tal? Benvida ao Verán Verán, como estás? Moitas grazas, moi ben, moi ben. Bueno, hoxe ves aquí o Verán Verán para falarnos de Carabela, que é unha publicación centrada na loita contra os plásticos e o lixo no mar. Efectivamente, mira ti, foi un encargo dun grupo de teatro de Carballo, de Galeatro, que cando me dixeron que estaban moi comprometidos co tema medioambiental, eu dixe, pois ideal, porque as persoas que nos gusta escribir, sobre todo escribir para a infancia, temos que ter en conta tamén esas temiñas, non, que chaman a atención. De certa concienciación tamén, non? Iso é. Entón dixe, fantástico, porque teño moitas ganas de falar disto dunha maneira lúdica, tampouco moi excesivamente pedagóxica, senón máis ben lúdica, é teatro, é un libro de lectura para entreter. Pero mira, e foi antes de todo o que pasou despois. Sí. Estrearon esa obra en xaneiro, e despois pasou todo o confinamento, co cal a situación que parecía que ia mellorando nos primeiros tempos, se te lembras, que parecía que todo se recuperaba, pois logo empeorou, co das máscaras, co das luvas, todo isto. Entón é un tema que aínda está moi de actualidade. Ou seja, que naceu sendo un texto pensado para teatro, non sei se xa cando estabas escribindo dicías ti, bueno, isto vai acabar publicado. Bueno, tiña a ilusión de que acabase publicado, de que acabase publicado, porque o teatro ten varias vidas, non? Unha é a vida en escena e outra tamén é a vida de cada persoa cando lee a peza de teatro. Entón, eu sempre quero que as pezas de teatro estean publicadas porque así cada persoa pode facer a súa posta en escena. E pode facer tamén o que pasou con Carabela, que como cadrou o confinamento, pois moita xente lía o libro en voz alta, as nais coas fillas ou cos fillos, os pais. Pequenos teatros dentro da casa, non? Iso é, e iso é maravilloso, iso é maravilloso. Bueno, contanos a ver, quen é Carabela, que é a protagonista, non, deste libro? É a protagonista, pois Carabela é unha cociñeira que traballa nun barco e que naufraga. Naufraga nunha illa de plástico das que hai polos océanos do mundo, nunha illa de plástico, a illa pequena, e claro, o plástico ten moitas cousas, pero non se come. E para unha cociñeira é como o colmo, non? Naufragar nunha illa, que mira aquí ti podes facer coas palmeiras, cos cocos, podes facer mil cousas, esa illa deserta típica, non? Pero neste caso non é así. Claro, pero neste caso non é así. Entón, como está ela sola na illa, que nos pasa as persoas cando estamos soas, que buscamos compañía? Crea unha nena de plástico para contarlle historias, para falarlle do mundo, para non esquecer. E a partir de aí, a nena de plástico cobra vida cando Carabela durme e quere conseguirlle comida a Carabela, porque ve que o que máis falta lle fai. Entón hai unha serie de personaxes, eu sempre busco que haxe personaxes divertidos, o peixe mutante, o paxaro tamén, que ten un problema, entón non pode cantar, solo berra. Bueno, unha serie de personaxes, a Kenya, a voadora, que a mí sempre me atraeron moito, como dicindo, como poden ser estas personaxes mutantes, non? Claro, claro. Para darlle un pouco de vida, un pouco de graza tamén ao texto, bueno, aí está. Un texto moi comprometido, cunha temática que está moi de actualidade, non? Esa basuraleza que se di, o castelanismo que se di, non? Esa basuraleza que está presente no medio ambiente, no mar, bueno, ao fin de contas en todos lados, por desgraza. Non sei se os nenos, ti que estás moi en contacto con eles, os ves máis comprometidos con o noso planeta do que estamos nós, que tampouco que sexamos moi vellos, non? Pero é unha nova xeración máis comprometida con toda esta causa. Eu creo que sí, ainda que peque de optimista, eu creo que sí, porque sí que hai unha educación non só na escola, tamén na casa. Que pasa? Que eles somos o exemplo, eles miran moito o que fan os demais. Porque moito falar, pero despois o mellor somos os primeiros que tiramos unha botella na rúa ou unha máscara, eso eles o ven, entón din, ai, eu teño que facelo e ti non o faz. Ao final copias o que ves, claro. Claro, pero eu creo que sí, que hai unha conciencia, de feito, sempre cando falas cos nenos destes temas, sempre están dicindo sí, por suposto, o sea, comprenden perfectamente, e Carabela, cando eu vin a estrea da obra de teatro, e despois a xente que o leu, sí que decían que os nenos
comprendían todo aquilo e sabían que había que facer algo para cambiar todo iso. Sí, pero, sen embargo, esas previsións agoreiras sempre din que imos ir a peor, non? Que cada vez vai haber máis lixo no mar, máis plásticos, e que cada vez a cousa vai estar nese futuro máis apocalíptico aínda do que estamos a vivir, nese futuro ainda vai estar a cousa peor. Sabes que pasa? Que eu tamén creo que nós temos a responsabilidade, as persoas que facemos algo artístico, non? De dar esa outra visión máis optimista. Máis positiva. Claro, de decir, o ser humano ten unha gran capacidade de destrucción, pero tamén ten unha gran capacidade de construción, de reinventarse, de cambiar as cousas. Somos o problema, pero somos tamén ao mesmo tempo a solución, non? Eu creo que hai que poñer o punto aí, non? De que nós tamén podemos facer algo para cambiar todo iso. Xa decías ti agora, o tema das máscaras, o tema das luvas, por camiños, por beirarrúas, por cunetas, pola praia. Ao final sí que tomamos conciencia, pero está nos custando aprender, porque... Parece mentira, parece mentira, porque ao principio do confinamento que todo ia como a mellor, que todo o mundo hai a natureza, que ven, que temos a natureza, e despois vese que non, que seguimos cometendo os mesmos erros, pero eu creo que sí, que hai unha esperanza. Sí. Eu creo que sí, que se poñemos o foco niso, non? De decir, algo se pode facer, mira, cada vez hai máis persoas que utilizan máscaras lavables, reutilizables, sí, as luvas igual, xa se deixaron de usar tanto, entón... Eu penso que sí, vamos darlle unha esperanza. Sen embargo, cando estábamos aí nesas primeiras semanas do confinamento, parecía que unha vez que rematase todo, que o mundo ia cambiar, non? Que nos íamos levar genial cos veciños, que íamos ser super colegas, que íamos ter pois todo aquilo que non podemos facer coa familia, estar máis unidos, todo iso que vivimos como moi intensamente neses primeiros días, nesas primeiras semanas, unha vez que nos deixaron sair da casa, parece como que nos esquecemos un pouquiño, non? Ai, xa podemos sair, xa está. E xa nos olvidamos de todo, non? Pero hai cousas que cambiaron, hai pequenas cousas que foron mudando. Mira, cando eu vivo nunha zona bastante rural, que tamén cambia moito a cousa, estar nunha zona rural. Cando empezaron a poder sair as horas de paseos, non? Claro, nunha zona rural, que pasa? Que hai moita xente maior que a min, que xa é... Entón, todo o mundo, os poucos veciños que había, xuntábanse nas mesmas horas, que logo os propios veciños dixeron, que tontería. Pero tamén había moitos paseos interxeracionais, o sea, e iso mantívose. Agora eu vexo rapazas de 15, 16 anos que van coas nais ou coas aboas. Ese costume eu creo que pode quedar, non? De pasar máis tempo xuntos, xente de diferente xeración. Eu espero que sí, que haxa pequenas dinámicas. No caso volvendo a Carabela, ao teu libro, falabas ti das personaxes, non? Desa creación desas personaxes, bueno, pois un pouco peculiares. Non sei como te inspiraches para elaborar ese tipo de protagonistas tan variopintos, non? Porque, a fin de contas, son moi diferentes entre sí, non? Claro, eu quería quitarlle un pouco de seriedade ao tema, un pouco de trascendencia, porque a mensaxe estaba clara, pero todo eso, para que chegue ben e máis co público infantil, ten que ter moito xogo, e máis sendo teatro. Entón buscaba personaxes que a mí me fixesen graza, que dixesen, ai, que curioso, non? Entón, claro, as mutacións, aparte con todo o universo de superheróis ou tal, os rapaces están moi ao tanto de todo iso, non? Pero é o que di o personaxe, o do peixe, unha mutación non é o que ti queres, non é... Pois veña, vou ter superpoderes, non, é o que che cadra. É o que che toca, non? Que che ven dado, claro. É o que así. Entón, ao mesmo tempo, utilizas pois, o sentido do humor, pero tamén pois, ese tipo de xogo relacionado co tema. Entón, por iso se me ocurrían pois, o peixe mutante, os paxaros, que moitas veces estas imaxes de outros paxaros que teñen unha argola aquí no pescozo. Entón, claro, en vez de decir pobre paxaro, pois decir, bueno, pois cambia, non canta tan ben, ao mellor canta blues. Claro. Por exemplo, non? Buscar este tipo de temas, buscarlle a outra parte, dentro do sentido do humor. Por iso hai eses personaxes tan variopintas que fan tanto contrapunto. Dicíamos que é un texto teatral, e claro, moitas veces, porque máis e que menos, pois non está moi acostumado a ler teatro, non? Pois máis novela, máis outro estilo de libros, non? No caso da rapazada, iso de ler teatro, xa comentabas ti, non? Con esas representacións caseiras, pero en xeral, ti crees que é un xénero que lles gusta aos nenos, que imaxinan ese teatro na cabeza? Eu creo que é moito máis fácil para os nenos, para as nenas, imaxinar a peza de teatro. Que pasa? Que non se lee moito teatro, ninguén lee moito teatro, está a narrativa sempre, non? Claro. Logo hai poesía, que é menos, e logo xa como último o teatro. Pero sí que é verdade, como dá moito xogo nas aulas, por exemplo, dá moito xogo na escola, tamén na casa, é o que che decía, o teatro é máis, non é só que se poida, senón que se debe ler en voz alta. Entón, iso enseguidiña, os rapaces e as rapazas pillan o punto, gústalles moito, porque é como xogar cos pais, coa xente que teñen ao redor.
Aínda falta moito para que se lea teatro, por eso Claro. eu neste libro en concreto, en Carabela, a introducción é casi como un conto. É Carabela que di, vou vos contar a miña historia. E non a vou contar eu soa, vou a contar con moitas personaxes, Coa porque axuda. eso é o teatro, non? Claro. Que é diferente. Entón, eu creo que por aí hai que darles tamén as pautas para que saiban ler teatro, para que non lles resulte moi extraño. Bueno, ti és unha muller de sobra coñecida que ademais lle dá a todo, actriz, escritora, tamén para textos teatrais como é o caso. Por excelencia, Paula Carballeira é sinónimo de literatura infantil e xuvenil, e non sei, claro, se tiveras que quedar con algunha de todas estas facetas, supoño, digo eu, que quedarás con esta, non? Ou vasme sorprender agora coa resposta? Non, sabes que pasa? Que cando me preguntan estas cousas, eu teño a sorte que ti dis, non? De poder facer moitas cousas. E todas, para mí, a mí pareceme preciosas todas as cousas. Que pasa? Cando escribes, que é o que máis fago, non? Escribes ti soa na casa, que está moi ben, pero a mí tamén me gusta moito o público. Claro. Entón, cando contas contos, por exemplo, que é algo que tamén me gusta moito facer, tes o público diante e de maneira moi directa. Cando fas teatro, non o estás ti soa, hai compañeiros e compañeras na escena, entón é outro tipo de xogo. Cando fas televisión, é outro tipo de xogo, hai aínda máis xente. Entón, poder facer todo iso é como xogar ti soa, que está ben, é divertido, ou xogar cada vez con máis xente. Claro. Entón, eu non podería escoller, porque o de escribir non che quita facer outras cousas, non podería escoller. Creo que todo iso fai que eu sexa quen son, ou que poda facer o que eu faga, non? Porque senón como explicas o xogo do teatro, senón non fas teatro, non podería escoller, non podería. Claro. Sempre está a literatura, claro, porque non che require moita cousa, máis que un ordenador ou unha libreta, incluso é a túa casa, pero despois está todo o resto que eu creo que contribúe. Bueno, supoño que tamén eses contacontos, esas actuacións, representacións teatrais, co público diante cambia o conto, non? Porque unha cousa é estar, quizáis, nun estudio de televisión gravando unha serie e outra cousa é estar co público, é unha cousa ben diferente, non? Moi diferente. Ti, mira, no confinamento, cando gravabas algún vídeo, tal, é como traballar na televisión, falas de unha cámara realmente, a un obxecto, sabes, claro, que detrás desa cámara hai vai máis haber xente. moita xente, pero non te das pero conta, non está ali. Claro. Co teatro sí, co teatro está ali igual que cos contos, entón estás vendo en directo que é o que está acontecendo, se gusta, se non gusta. No libro é outra cousa, ti escribes un libro e ti poucas veces sabes cal é a reacción do público, que pasa cando a reciben, sí. Dicías agora, no confinamento, esa grabación de vídeos, estiveches tamén moi activa, contando contos, facendo esas grabacións para que chegasen á rapazada, non? Contanos un pouquiño como xurdiu e como foi esa experiencia tan atípica, non? Pois mira, en principio supoño que me pasou como a todo o mundo, a confusión, non? De que é isto, que pasa, que facer agora, non? E logo cadrou tamén nunha época que para nós é de moito traballo, no mes de marzo, abril e maio, que son o día do libro, o día das letras, todo isto, non? Pero de repente houve xente, programacións, que quixeron manterse. E só o esforzo de manter a programación, de manter os espectáculos que tiñan contratados, a min iso xa me pareceu digno de apoiar. Totalmente, sí. Que pasa? Eu non o podo apoiar como apoiarías antes, o sea, co directo, co streaming, por exemplo, porque eu preciso do público. Claro. Entón, a grabación a min parecíame a maneira máis gravar un pequeno contiño, que ti podes despois ver que todo vai ben, na medida caseira, claro, non tes un operador de cámara, non estás ti coa cámara, pero que vaya todo ben, que vaya todo correcto, e vías que a xente agradecía moito eses pequenos momentos, non? Porque claro, un conto como moitísimo en vídeo duraría 8 minutos, non é unha hora de estar diante dunha cámara, o sea, dunha pantalla, claro. Entón a xente agradecía moito, porque era un minutiño, era como unha pequena pílula que de ficción, non? De unha maneira moi directa, moi accesible. Foi unha experiencia, mira que en principio costa, non? Sí, porque aparte estábamos todos un pouco descolocados, non? E agora que pasa, claro. Claro. Non é unha sesión de contos, porque o vivo é outra cousa. Claro. É outra cousa. E cando traballades directamente, non é esa contacontos clásico cos nenos aquí diante sentados, vendo as caras e interactuando con eles, non é o mesmo conto, claro. Non é as intervencións dos rapaces. Claro, que moitas veces no vídeo nada, contas ti xa está, pero cando dis, pois sabía, era unha cousa noxenta, sabía tan noxento como, e xa o rapaz xa che di inmediatamente, como espinaca, como as cousas que non lle gustan. Moita espontaneidade tamén, non? Como caracteriza ese tipo de actividades pros nenos, non? Que participan contigo, non? Na contada. Claro, tamén os adultos, é outro tipo de público, pero o conto vaise facendo coa xente tamén, non? Entón, claro, no vídeo non é así, és ti
pero botas moito de menos, que se vaya facendo Claro. coa xente, coa resposta, co momento, con todo iso. Bueno, agora, nesta nova normalidade, sí que estás tamén a traballar máis alá de Carabela, con elas tres, a nai, a nena e a bruxa e moitas outras, non? É un contacontos que anda circulando, non, nestes momentos polo país, non? Efectivamente, sí. Despois do confinamento houve moita xente que quixo empezar a programar, sobre todo sesións de contos, porque é máis controlable, mantendo toda a distancia de seguridade, Claro. mantendo todo o protocolo, Sí. non? E as persoas agradecen moito precisamente os contos. É algo como se nos reencontrásemos con nós mesmos. E elas tres, esta sesión é unha sesión que apunta moito tamén ao tema da muller. Son protagonistas femeninas, que son as protagonistas, o sea que elas fan as cousas, non? Sí. E que resolven os problemas. Son contos tradicionais, pero escollidos dentro deste tema, non? E si, está habendo moitas programacións que se manteñen, sobre todo en sitios máis pequeniños, onde aí pode haber un control de aforo. Eu estou moi contenta. Sempre é raro contar para un público con máscara. Sí, Sempre é raro. Aí por grupiños, non, de Por familias, grupiños, tamén pero sí que ves que a xente quere, a xente ten ganas de facer cousas, efectivamente. Está indo moi ben, estou moi contenta. Bueno, é un espectáculo, podemos dicir, que ten certo, xa dicías ti, certo matiz feminista, como non sei se cadra tamén se pode ver certo feminismo en Carabela. Sí, sempre hai un componente feminino e feminista, non? De reivindicación de que en determinados aspectos, como pode ser o conto tradicional ou o teatro, lembra que hai moi poucos protagonistas femeninos, non? Entón, xa vai sendo tamén de ir cambiando as cousas, non eliminar, non se trata de eliminar protagonistas masculinos ni nada, non? Sino tamén de dar a opción de que existan estes protagonistas femininos. En Carabela, a protagonista de Carabela, a nena de plástico, pero está un peixe mutante, está o paxaro, sabes, hai protagonistas masculinos tamén, pero que as mulleres teñan, porque ese é a mensaxe que tamén lle das ao público, non? Que nós tamén podemos decidir, nós tamén podemos, non ten por que haber un salvador. Esta mensaxe está sempre presente tamén, tamén como nos contos, que hai de todo no mundo, non? Entón tamén hai mulleres boas, malas, como homes bons, como homes malos, e que as mulleres podemos ser protagonistas, sobre todo, que é o que falta, non? Ese papel da muller de que faga as cousas, de que resolva os seus conflitos. Bueno, xa para rematando, Paula, contoche unha curiosidade, non sei se sabías que ti e eu compartimos lugar de orixe, a parroquia de Maniños, no Concello de Fene. Es de Maniños! Efectivamente, e na que marchei moi cediño dali para o Concello de Ares, para a parroquia de Camouco. Ti sí que estás moi vinculada a Maniños, a Fene e a toda esa contorna. Que é para ti Fene, Maniños? Que significa na túa vida diaria? Pois todo, eu sou máis maior que a ti. Pero pouquiño. Cando eu era nena, Fene era un referente cultural na Bisbarra. Sí. Entón eu empecé a facer teatro nas escolas municipais, empecé a escribir tamén na escola, porque había moitos mestres que estaban, moitas mestras, no meu caso, que pedían que escribísemos e máis en galego, que coñecésemos a cultura. Fene para min son as orixes. E de feito, cando vou a Fene, cando vou contar a algunha parroquia do Concello, non só Fene, tamén Narón, tamén Ares, hai como unha cousa de pertenza, de veciña, entón que iras que non, a min emocioname ir a contar para os veciños, por exemplo. Ali querente moito, en toda a comarca, se nota que te queren moito, e os espectadores que nos están vendo a través da tele de Ferrol, seguro que din, pois sí, claro, como non vamos querer a Paula se está super involucrada coa nosa zona, coa nosa comarca, non? Eu creo que hai que decir de onde ves, porque eso marca moito, máis no noso caso, non? O que nos dedicamos. Tamén en Fene é un dos lugares onde foi das primeiras emisoras municipais de radio. Sí, Radio Fene. Entón hai moita cousa ali, moita cultura en toda a Bisbarra de Ferrolterra, que eu creo que hai que tamén, non? Como vimos dali, pois por que non? Por que non reivindicar? Presumir tamén daquele lugar, que por certo conta cun museo único non sei se no mundo, pero debe de ser que case no mundo, o Museo do Humor, non? Sí, eu creo que hai moita movida cultural en toda a Bisbarra, hai moita xente que se move moito, e como quedamos alá arriba, como esquecidos do mundo, eso hai que dalo a valer, hai que decir, pois sí, hai móvese xente e xente moi interesante por aí. Bueno, pois por fin teño oportunidade de falar de Fene, da nosa zona en Canal Rías Baixas tamén, grazas ao Verán. Paula, foi un placer falar contigo hoxe aquí no programa, moitísimas grazas por vir. Nos de contado imos coa seguinte actuación musical desta semana, xa saben, hoxe o noso artista convidado é Joselito do Grove. Eu quedo aquí con Paula brindando con Martín Kodax. Paula, collemos a nosa copa, pois por Carabela. Por Carabela. Teño tantas cousas na mente que
son mequiño podía soñar. Vexo aquela ría tan longa cando estou chegando ao meu lar. E cando pola mañanciña cruzando va o regreso xa de cantar, vexo o sole como amanhece. Eu non sei en min que acontece, creo que non se pode explicar. Corazón meco, quero contigo por sempre viaxar. Corazón meco, e o noso grove por sempre lembrar. Corazón meco, xa non mo pode nadie arrincar, porque che un sentir tan profundo que non hai igual neste mundo, é polo que debo loitar. Sempre que recordo o pasado, aqueles tempos da miña nené, lembrome de todos amigos, tamén dos que quedan atrás. Sempre lembrarei o meu grove, alá onde vaya e este donde este. Todo aquel que ven me coñece, sabe que o que eu digo acontece, e ademais por sempre será. Corazón meco, quero contigo por sempre viaxar. Corazón meco, e o noso grove por sempre lembrar. Corazón meco, xa non mo pode nadie arrincar, porque che un sentir tan profundo que non hai igual neste mundo, é polo que debo loitar. Corazón meco, quero contigo por sempre viaxar. Corazón meco, e o noso grove por sempre lembrar. Corazón meco, xa non mo pode nadie arrincar, porque che un sentir tan profundo que non hai igual neste mundo, é polo que debo loitar. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. Pois nada, xa estamos de volta, xa sei que están desexando coñecer a candidata desta semana a converterse na praia deste verán. Hoxe marchamos ata Caneliñas, unha praia urbana con moito encanto que ata ten unha alcaldesa. A mellor non lles conto máis. Cuando en las mañanas entra el rocío, las olas del mar se oyen por detrás y no estás conmigo. Puro marisol. A semana pasada descubrimos a praia de Canelas e hoxe vimos a unha cun nome similar, máis pequena e situada no centro de Portonovo. Hoxe coñecemos a praia de Caneliñas. Una praia
agradable, familiar, para estar cos rapaces, para estar a gusto. Pois o clima, a auga limpiña que ten e non ten moito oleaxe tampouco para estar tranquiliño na colchoneta. Que por mucho viento que haga siempre está bien aquí resguardado. Esto es siempre quente, non está, bueno, non está fría, pero para elas, para mí nunca está fría. Que es muy acogedora, es pequeña, tiene el agua muy limpia y estamos a gusto aquí. Home, porque é pequena, pero a arena é moi finiña. Puro marisol para olvidar, puros cochirrón para recordar que no estás conmigo, como me has herido. Para cualquier movimiento por las playas haya que llevarla, salvo que estés tú en el agua bañándote o en tu toalla. Para todo lo demás tienes que llevarla puesta. Vamos a volvernos locos con el party que forma Rodrigo. Yo sé que te gusta mover tu cuerpo en el más reggaetón. Si tu cuerpo pide más, vamos a darle más. Porque nos encanta, venimos todos los años desde hace 20 y es el lugar donde mejor estamos. El clima, la gastronomía, los chavales, es una maravilla. Que, como ven, podes mirar un paraíso natural, todos los veleiros, todos los barcos aparcan aquí. Bueno, aquí estás tranquilidad, tens todo cerca, podes ir a pé, non hai aglomeracións así grandes. Son alcaldesa de Portonovo ou de Caneliñas, porque son aquí miro por Caneliñas. Se fai falta luz, chamo, se hai unha pedra levantada, chamo. Bueno, pois traemos unhas patatillas, unhas cerveciñas e unhas colchonetas para pasarlo un pouco ben tamén neste día tan bo que temos aquí en Portonovo. Pues pasear por la orilla, aunque ahora haya que ir con mascarilla, pero se está muy bien. Pero bueno, son os rapaces, o típico, traemos unha colchoneta, un flotador, bañámonos. Cotillar, mirar para uns e para outros. A bañarnos, falar un pouco de todo, pero de nós, non cortamos trases, Aquí hai salsa rosa callada, meu fillo. Salsa rosa callada. Ai, a ela sí, porque ela teñe moito a falar. Que nos gusta mucho porque es una playa muy pequeña, bueno, rocas para los niños para que salten. Chamamos Jacobás, na parte izquierda da playa, ali hai como un riachuelo que entra ao mar. Que la Cobás es famosa y que la gente le gusta tirarse aquí, por eso vienen a esta playa. Sí, a nos gustanos as rocas sempre. Xa, porque a min a area, eso de ir impregnada de area non me gusta. E el gustalle pescar. Es que esto no se paga con dinero, no cuesta nada y mira, y los niños se lo pasan bomba. España me lo confirmó, número 1 más reggaetón. Italia me lo pidió, Portugal se lo gozó. España me lo confirmó, número 1 más reggaetón. Un saludo para Verán, Verán. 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 Oye, mami, vamos a volvernos locos. Pois xa puderon comprobar por que a xente prefire esta playa de Caneliñas. Así que, sin máis, imos a despedir hoxe. Eu despido que son a alcaldesa de Caneliñas. Despidvos a que veñades todos á praia de Caneliñas, que é moi agarimosa, e saludos, Dani. Bueno, pois un saúdo tamén para a señora alcaldesa da praia de Caneliñas. Non me diga, nunca tal viran unha praia con alcaldesa, espero que non se entere o alcalde de Sanxenxo, porque senón aínda a imos liar. A praia de Caneliñas é unha das candidatas a converterse na praia deste verán. Xa saben, ese concurso que estamos aquí facendo no programa para descubrir cal é o mellor areal deste concello de Sanxenxo deste 2020. Caneliñas vai competir coa praia de Pragueira, que é o areal que lles imos presentar no programa da semana que ven. De todos os xeitos, xa saben, poden ir votando a través do Facebook do programa Verán para axudarnos a decidir a ver cal é a mellor praia deste verán. Por certo, nas votacións das últimas semanas a praia ganadora foi a de Paxariñas, así que xa saben, se entran no noso perfil en Facebook e atoparán toda a información destas praias do concello de Sanxenxo. Bueno, imos xa con o noso seguinte convidado, Pepe Capelán. Que tal? Como estás? Benvido, verán. Moitas grazas por convidarme, é un placer, unha honra estar aquí compartindo esta tarde de verán con vos. Bueno, véxote ben, véxote moreno, véxote con boa cara, supoño que estás pasando un verán
pois ben, non? Pois mira, non hai queixa. A verdade é que estamos tendo bastante traballo, collimos unhas pequenas vacacións no Malicia, pero seguimos aí dando guerra coa Liga dos Cantantes Extraordinarios. Aí está. E a boa cara tamén se debe a estar, bueno, entre amigos e familia, porque ao mellor os espectadores non o saben, pero compartín uns meses con Bosco de prácticas. É certo, aquí en Canal Rías Baixas. Detrás das cámaras, que foi para min unha experiencia maravillosa, pois poder aprender como se fai a tele dende dentro con vos. Bueno, pois hoxe estar aquí sentado contigo, pois xa che digo, unha honra, un placer e dende logo un disfrute con este entorno maravilloso que tedes aquí, non? E aprendendo a facer tele local, que é moito máis difícil que a tele grande, que ten moitos máis recursos. Pero é moito máis agradecido, a verdade é que paseino maravillosamente ben, e bueno, pois eso, estar aquí coa familia do Canal Rías Baixas para min é sempre un orgullo. Bueno, humorista, guionista, presentador, cantante, de maior, hai que decidirse, que queres ser de maior? Mi madre, eu de maior quero ser vello, quero chegar alá, exactamente, pero mira, pois toquei moitos paus, efectivamente, no audiovisual, pois levo xa uns 10 aniños, así botando contas, e fixen, como diste, un pouquiño de todo, pero gústame. Empecé con esa faceta de humorista, no bamboleo, logo fun, pois, bueno, facendo xa máis de reporteiro, presentador, e quizáis gústame máis o apartado de comunicar, non? De presentador, comunicador, showman, sí, pero un pouco sempre ligado ao humor e ao entretemento, é o que máis é o máis agradecido, quizáis, polo público. A xente agradece que a fagas rir, non? Bueno, ti de pequeno xa tiñas esta vocación, porque aí sempre que o di, non? Quen quere ser xornalista, como a min, que estudei xornalismo, hai moitos compañeros que decían que eu de pequeno xa sabía que quería facer isto. Eu dicía, a mí non me pasou, chegou o momento da selectividade, e, bueno, tira pa diante, a ver que pasa. Pois eu de pequeno, home, non tiña claro que quería ser, pero sí que o que é seguro é que a min castigábame sempre sentarme só, porque falaba ata coas paredes. Entón, a mí eso tamén pasaba, que me teño botado moitas veces de clase por falar, non sei por que sería. A mí sentábanme só diante da mesa do mestre e acababa falando igual, entón, digamos que, pois ao mellor xa por aí se deixaba entrever algo, non? Pois tamén empecé con teatro na escola, no instituto, e, bueno, pois outras experiencias na universidade relacionadas, pois eso, coa comunicación, coa radio local, tamén empecé xa dende moi rapaz na radio municipal do meu concello, de Arteixo, pero nunca pensei que anos e anos despois pois iba a acabar dedicándome a isto, non? Que de feito, bueno, non sei se é unha profesión ou non, porque meus pais ainda a día de hoxe me din que busco un traballo de verdade. Que traballes de verdade, non? Que isto non o acaban de ver. Por certo, antes de dedicarte a todo isto, tiveches outros moitos traballos, non? Sí. Contanos un pouquiño. Pois mira, eu fixen de todo, mira, dos máis, eu estudei Maxisterio. Bueno, estiven sempre relacionado co tema da educación, con campamentos, monitor de tempo libre, que me encantaba traballar con rapaces, eu pasaba moi ben, botei moitos anos de monitor de tempo libre, logo, pois tamén por vicisitudes da vida me dediquei á hostalería, fun comercial, fixe un pouquiño de todo para sobrevivir, ata que pois se cruzaron no meu camiño pois as cámaras da Televisión de Galicia ata agora. Bueno, supoño que estarás de acordo comigo en que o humor é moi importante na vida en xeral, eso non hai dúbida, pero en tempos de coronavirus se cadra aínda máis, non? E foi moi importante, non? Durante todos estes meses que arrastramos dende que comezou todo isto, foi moi importante, non? O humor, facer rir, desconectar tamén, pois, por exemplo, a noite, non? Despois de ver aí o telexornal, desconectar un chisco, pasar un bo rato e esquecerse por un intre de todo isto, pues, non? A verdade é que veu moi ben o feito de que existira un programa como Malicia Noticias, por exemplo, donde tratábamos a actualidade, como decimos nós, virada do dereito, e a xente creo que agradeceu, non? Eran moitas horas ao día, información sobre, bueno, pois un tema bastante delicado que, por desgraza, toca non seguir sufrindo nestes momentos, e o feito de que ao espectador lle des algo de humor, algo en que distraerse, en que evadirse, pois eu creo que o agradeceu bastante, de feito, pois veunos moi ben a nivel de audiencia. E logo, bueno, pois tamén foi maravilloso ver como aparecían iniciativas amoreas nas redes sociais, pois humoristas e comunicadores tan destacados do noso país como David Perdomo e Touriñán, que facían todas as noites. Directos no Instagram, aos que moitos nos conectamos algún momento, non? E atrás deles, pois, viñeron moitos outros, grupos de música, grupos de teatro, é dicir, o feito de ter que estar confinados foi tamén un agromar de iniciativas culturais a través das redes sociais que nos serviron de entretemento e un pouco para canalizar, non, ese malestar que nos xenera
esta situación. Entón, pois foi maravilloso ver como a cultura se abría camiño, non? Heróis de guerra, non? Humoristas, cómicos, heróis de guerra durante estes meses. Sí, eu tamén eso, músicos, actores, actrices, todas as iniciativas culturais que xurdiron durante este confinamento, pois foron maravillosas e moitas delas pois siguen tendo hoxe en día, pois siguen perdurando, non? Bueno, pois eso tamén nos serviu para ver que hai moita cultura, hai moita calidade en Galicia e que, bueno, que non nos podemos esquecer e témola que seguir tendo en conta, non? Agora, que volvemos a esta nova normalidade. Agora que o coronavirus está un pouco máis complicado, pero ti fixeches moitos monólogos ao longo dos últimos anos. Non sei que tal esa experiencia diante do público ali en directo, que te poden xulgar, que te poden lanzar tomates ou unha cadeira á cabeza. Eso creo que é a cousa máis complicada que fixen na miña vida é facer un monólogo, porque é o que diste, estaste expoñendo a... pois eso, estaste expoñendo a que te xulguen en directo centos de persoas, que non podes ter un fallo, non é como na tele que dis cortamos ou tal, ali estás exposto e ademais veslle as caras á xente frente a frente con uns metros de distancia e é complicado, os nervios que se pasan en un monólogo, eso é tremendo, pero bueno, ao mesmo tempo tamén logo está a satisfacción de facer rir a xente, claro que sí, eso é maravilloso, é unha experiencia única, vamos, non se pode, eso non se vive estando diante das cámaras, porque non tes o público que te está vendo en directo, eso, o directo con público é algo indescriptible. Pero non sei se te sentes máis cómodo nese tipo de fregaos ou se cadra como actor, cando che toca presentar, non sei onde... Cando che toca estar diante da xente, da cámara, onde te atopas máis cómodo? A min gustame máis a cámara. Aínda que sexan programas con público, por exemplo, pois como estábamos en Bamboleo, ou estamos na Liga dos Cantantes, ou en outros programas que estiven, prefiro a cámara, non sei por qué, quizáis porque, bueno, o entorno ao mellor é máis controlado, sabes máis o que vai a pasar, pero nun monólogo, a min gustame xogar moito ca improvisación do que pasa, é dicir, ti tes o teu monólogo preparado, o teu texto, pero a min gustame un pouco beber do que está pasando nese momento na actuación, pois ao mellor alguén lle sona o móvil, unha persona tal, entonces aproveitarme desas cousas que pasan, pero ao mesmo tempo pois tamén é esa sensación de a tumba aberta e que sexa o que Dios queira. Claro. Entón gustame máis, se me teño que decantar, quizás a cámara. Bueno, falamos de monólogos, falamos de actuacións, falamos de contos, tamén temos que falar de chistes, claro. Eu son malísimo para os chistes. Bueno, pois xa somos dous. O meu chiste favorito, con isto xa cho digo todo, é o do can arxentino, ti seguro que sabes cal é, non? De como ladra o can arxentino, non? Este guau. Entón nada, como xa ves que o meu é malo e non teño remedio, a ver, contanos un chiste, por exemplo. Que me cataloguen como humorista cando son malísimo contando chistes. Pero me vouche contar unha cousa que isto pasoume de verdad, bueno, pasoulle a un primo meu que, bueno, pois non tiña nin idea de cociñar e pois estaba de baixa por paternidade na casa e a muller chamou e dixo, mira, vai facendo aí un polo asado para comer, que eu chego para comer ás 2 e tal. E pois nada, pois meu primo colleu un libro de receitas e puxose a facer ali o polo como podía e cando chegou a muller, pois ele estaba sentado mirando para o forno e facendo así. E dixo a muller, pero, Manolo, pero que faz aí? Ai, Dios mío, pero como está o polo? Que fai cru? Dixo, pois muller, fixen o que poñía o libro, meter el pollo en el horno e hornear durante media hora. Bueno, pois saben, chiste malo, acabamos de demostrarlo, chiste malo. Falando de chistes malos, a la que mandamos a Juanma Lorenzo, noso compañeiro, na procura de chistes por aquí polas rúas de Sanxenxo, e o pobre isto foi o que topou. 100 grados a babor, y Babor murió calcinado. A Pilar los barriles y Pilar murió aplastada. Me acuerdo de alguno del diario de Patricia cuando le daba ataques de risa a la presentadora. Yo de diario de Patricia que le preguntan, ¿tú por qué fumas? No sé qué, le dice el chaval, así, pues para hacerme el chulo. Abrir, cerrar, o algo así, eso no me acuerdo qué el password era. Van dos por el desierto y le dice uno a otro, mira, una piedra preciosa. Le dice el otro, pero si es un ladrillo, dice, ya, pero a mí me gusta. Recuerdo una caída importante por las escaleras de Zoo, porque bajábamos, ya era el último sitio donde íbamos ya de aquella manera. Nos ha pasado que al aparcar pues casi se nos cae el coche por... Bueno, hay un barranquillo ahí. Pues intentar abrir un coche que non era meu, e chamar a xente que me axudara. E todos intentando, de repente me dou de conta que non é meu, entón imagínate. Que estaba bajando por la calle de la Moda y de repente apareció un cochecito de un niño. Yo dije, señora, que se le va el niño, y echa por ello.
Y es que la señora seguía hablando por teléfono. Yo, señora, que se caiga el niño. Y era una broma de estas de televisión. Iba caminando todo tal y se cayó en una No, pensé que la fuente estaba vacía, porque estaba muy quieta el agua. Y para atravesé la fuente con el agua por aquí ya. Estaba llenando la bañera, fue a tocar el agua a ver si estaba ya la temperatura y cayó de cabeza a la bañera vestido. Estaba un matrimonio, decía, acababan de tener un hijo, ¿no? Le decía al marido, cariño, que no abre los ojos. Dice, no te preocupes, es un bebé, joder, tiene que abrir los ojos dentro de poco, tú tranquilo. Pasan las semanas y el marido preocupado, cariño, que no abre los ojos, Coge al bebé, lo lleva al médico y mira, ¿qué le pasa? Y dice, pues mira, tengo este problema porque, fíjate, lleva 5 meses y no abre los ojos. Y el médico lo empieza a mirar, empieza a mirar bien y dice, ¿y ustedes dos hace mucho que viven aquí, en Sevilla? Dice, sí, de toda la vida somos aquí. ¿Y su mujer dónde trabaja? Y dice, mi mujer hace 12 años que trabaja en un chino. Dice, ajá, muy bien. Dice, bueno, ya tengo la conclusión, dice el médico. Mira, hay un tema, el que tiene que abrir los ojos es usted, joder. Va un pez y frena en seco. Bueno, pois nada, a conclusión, mira que hai chistes malos no mundo e que boa cousa que teñamos xente como os amigos e amigas que quixeron colaborar connos con esta reportaxe para contarnos todos estes chistes, pero a verdade é que para chistes, pois como que non é o noso, non Pepe? Sabes que pasa? Non hai chistes malos. Eu creo que hai que saber contalos. Tamén pero é verdade. Bueno, son moi malos, xa o digo, son malísimo contando chistes. Tamén aquí en Galicia temos outro rollo distinto, porque o típico chiste de lepe, todo iso, que Eso se cadra, non non, aquí nos gusta máis o O conto. conto, exactamente. Aquí temos grandes mestres dos contos, Claro. como era Xestal, como era Farruco, como pode ser Isi. É dicir, temos grandes contadores de chistes, de contos, que logo se reconvertiron tamén en monólogos de xeito moderno, pois fai uns 20, 30 anos, cando empezou a chegar ese formato de monólogos, e claro, temos grandes mestres como Cadaval, como Carlos Blanco, como, bueno, xa máis nacionais como David Zamor, Bodegas, etc. Pero claro, eu creo que os galegos sí que temos unha maneira diferente de contar as cousas, non tanto chiste. Que temos o tópico de que non somos divertidos os galegos, Somos. de que tal, e mira, ao final, cantos empezaches ti a contar, e cantos humoristas, e canto talento temos aquí. Sí, e cantos hai por aí adiante, pois eso, enchendo teatros por España adiante, entón, quer dicir, o que pasa é que os galegos non somos nada bota por ela, entendes? Nos vamos aí, facemos o noso e pa casiña, non nos damos moito así a conocer. Discretiños, claro, discretiños. Eso mismo. Bueno, falando de pasar bos anacos, aquí ao ladiño, no Concello de Barro, montaron aí unhas festas tremendas, con sentidiño claro, durante o confinamento, na Rúa das Baladas. Unha Rúa das Baladas que estivo aí durante todo o confinamento, sendo a referencia de como había que vivir estes tempos, porque tiveron unha relación estupenda os veciños da beirarrúa dun lado cos do outro, ao final acabaron facendo esas festas, e ti polo medio, ao final acabaste sendo o pregoeiro da festa da Zorza. Sí, porque todo empezou cando o domingo que se nos confinou, empezaron facendo como unha sesión vermú, e fomos a recollelo en forma de reportaxe para o Malicia. Ninguén nos diría, non, que 3 meses despois casi pois chegou ese momento de despedir o confinamento outra vez ali nesa Rúa das Baladas, que foi, como diste, un claro exemplo de como levar ese confinamento da boa relación entre os veciños. Había concertos, había sesión de DJs, había directos todas as tardes. Actividades pros nenos, xogos, foi houbo de todo nesa... E acabaron facendo esa festa da Zorza entre os balcóns dos propios veciños, e bueno, pois... chamaron a min de pregoeiro, e foi todo, pois eso, todo unha honra, imagínate, non? Porque sí que estuvémonos facendo eco desa iniciativa, que eu creo que tamén serviu un pouco como exemplo que logo se extrapolou, non? E viuse en outras rúas de Galicia e de España, que foi, pois eso, un xeito de sobrelevar, sobre todo para a xente que estaba confinada nos pisos, porque, pois bueno, eu que vivo nunha aldea, pois evidentemente o confinamento pois era moito máis doado, porque tes, bueno, máis onde esplayarte, onde sair e respirar aire puro, pero a xente, sobre todo, que tiña nenos e que tiñan que estar pechados nos pisos, pois era complicado. Entón isto era unha vía de escape maravillosa, eran festas todas as noites, eso era unha envexa, vamos, estou pensando en empadronarme na Rúa das Baladas. Pois a verdade é que sí, a mí que me tocou vivir o confinamento nun piso aquí nas Rías Baixas, dicía eu, pois, lástima non ter unha festa da Zorza aquí entre as cordas de tender a roupa dos veciños, non? Pois sí, foi unha festa moi chula, porque, bueno, eso, pois entre todos colaboraron, e bueno, ver a xente toda nos balcóns celebrando ese
remate, non, de confinamento ou das festas que Sí. celebraban, pois foi moi chulo, moi emotivo incluso. Bueno, vais alá do humor, da túa faceta cómica, vamos co apartado musical. A ver. Apartado musical que ten nome propio, os Fillos do Estramonio. Pois Como lle vai sí, o verán os Fillos do Estramonio? Pois, bueno, vainos retomando a actividade, porque, bueno, como ben dís, pois é unha iniciativa musical que comparto con moitos compañeiros da tele, moitos deles do programa Bamboleo, sí. que ten ese toque de humor tamén, porque o que facemos é coller cancións clásicos do rock e cambiarlle esas letras ao galego, poñer esas letras en tono divertido e tal, e viñamos tendo bastante boa acollida todo o inverno, dende o verán pasado hasta este inverno, e agora, pois, evidentemente, por causas máis que lóxicas, tivemos que parar, e estamos retomando un pouquiño a pouco a actividade. De feito, pois, bueno, pois pouco a pouco vamos a ir collendo concertos, claro, todo con este prisma da nova normalidade, de xente sentada, separación, etcétera, pero bueno, ese é o que se prevé de cara a este outono inverno. Pero bueno, tamén moito borrollo, moito humor e esas letras, non, que nos comentabas ti, esas letras que tamén son a clave das vosas actuacións para tamén pasar un bo anaco, non? Pois sí, de feito, bueno, é un pouco esa teima que tes cando eres adolescente, se che gusta a música rock e dices, bueno, vou montar un grupo, pois a nos deunos con 40 anos. Claro. É dicir, somos un pouco uns locos vellos inconscientes. roqueiros, non? Sí, nós en vez de sexo, drogas e rock and roll, nos é churrasco, licor, café e rock and roll. Ai, pois mira. O noso leitmotiv. E de feito o noso lema é rock and risa, é dicir, a música é o humor, é o que nos move e bueno, a xente, o que pretendemos é que pase un bo rato, que se divierta con nós, que se queden coas letras, co que contamos nas cancións, e prácticamente pasalo nós tan ben como a xente do público. Bueno, pois, falando de música, non sei se coñeces a Joselito do Grove, se non o coñeces ou coñécelo ou non. Sí, claro. Bueno, pois non xa non cho teño que presentar, porque Joselito do Grove é o noso artista convidado nesta semana no programa Verán, e imos ir de contado coa súa derradeira actuación musical. A mí só me queda agradecerlle a Pepe Capelán que viñese hoxe ata o programa, ata o Concello de Sanxenxo, a pasar un anaco divertido aquí connosco. O que nos queda, Pepe, é coller as nosas copas de Martín Kodaks, que está fresquiño, que acabamos de botar. Brindamos, pois, polo que ti queiras, Pepe. Pois, por seguir o ano que ven igual que ata agora, polo menos. Bueno, pois non é mala cousa. Pois así, con Pepe Capelán rematamos o programa de hoxe de contado Joselito do Grove. Vémonos a semana que ven. Graciñas. Na beiriña do mar, na beiriña aprendí a soñar. Na beiriña do mar de Fisterra, na beiriña quixera quedar. Donde rompen as olas e o vento, donde o ceo se xunta co mar, donde o sol viste o seu mellor traxe, donde a lúa biquiños lle dá. Din que ali está fin do camiño, din que xoi esculpida do mar, din que ali cada día é un mundo e o seu fan un remanso de paz. Na beiriña do mar, na beiriña aprendí a soñar. Na beiriña do mar de Fisterra, na beiriña quixera quedar. Donde as rocas escriben a historia, donde os peixes disfrutan do mar, donde o faro ilumina as verdades que as mociñas lle van a contar. Din que ali está fin do camiño, din que xoi esculpida do mar, din que ali cada día é un mundo e o seu faro un remanso de paz. Na beiriña
soñar. Na beiriña do mar de Fisterra, na beiriña quixera quedar. Na beiriña do mar, na beiriña aprendín a soñar. Na beiriña do mar de Fisterra, na beiriña quixera quedar. Na beiriña do mar de Fisterra, na beiriña quixera quedar. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas.